programa automáticamente pois vai a designar que é o sistema de aplicación progresiva plurianual do impacto retributivo derivado da aprobación da primeira RPT no ano 2009 do Concello de Ribeira e a aprobación do que son os acordos que procedes. Teñen todos o que significa toda a proposta pois diante de vostedes. Basicamente, pois como ben saben, é por recordar, no ano 2010, a través de o que foi a Lei de Presupostos, pois en aquel momento a aplicación da RPT que debía aplicarse a través de un incremento retributivo en 4 anos, pois quedou conxelada para, digamos, o que agora se pretende, que é continuala polos 3 anos que faltaban. En aquel momento o acordo era de un incremento de os obxectivos que cada posto de traballo tuvera do 25% anual. En este caso, pois, bueno, como ben saben, as reiteradas pois intencións que había de poder volver a aplicar a RPT, pois chocou cos informes que tanto co consultor ou como no seu momento a delegación do goberno nos tiñan, que impediron que se pudera levar a cabo. Eu teño que decir que cando chego á alcaldía tamén había algún tipo de norma contida no convenio colectivo e contida co acordo dos traballadores, como era o traballo, a xornada laboral de 35 horas. Tamén en esas medidas urxentes pois se aprobou que os funcionarios debían ter, aparte, como se pensaban, de que se alteraran os moscosos, outro tipo de cousas, pois unha xornada de 37 horas e media. Como había unha parte dese acordo que era incumplible, entendíamos, pois o alcalde optou tamén porque a contraprestación, digamos, desa non actualización dos salarios viña un pouco ou viña compensada por continuar ca xornada de 35 horas, co cual, digamos, pois ambas as dúas partes cedemos na medida do posible. Bueno, en estes momentos teñen ustedes aí o informe. O que se cambia é que sigue sendo en 3 anos, pero non un 25 de cada ano, co cual ahora nos quedaría, digamos, en 3 anos, pois o outro 25, 25 e 25, non? E o que chegamos a un acordo é de que o ano 19 xa vai a incluirse a mitad, no ano 20 o 33% e no 21 o 17% restante, non? O reparto por o que foi o acordo dos traballadores será equitativo ao longo das anualidades que procedan. Iso é o que se leva ao pleno, o que teñen acordado tamén os traballadores, e, polo tanto, someto á consideración de todos vostedes. Se algún grupo desea intervir, señora García Paz. Moitas gracias, señor alcalde, e boas tardes a todos. IPDR xa no seu momento pois aprobou a RPT que se había planteado cos funcionarios e traballadores en aquel momento, e, por tanto, ora que tamén falamos cos afectados desta modificación, por decirlo de alguna forma, e están de acordo, vai na apoiar. Nada máis, señor alcalde. O máis que, señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, desde o Grupo Municipal imos a votar a favor da aprobación do sistema de aplicación da retribución da RPT pendientes do exercicio 2009 ou 2014. Quería sinalar que unha vez máis esta corporación dá salida a unha cuestión enquistada no tempo para retribuir aos traballadores municipais, facendo gala dunha ententa sen parangón en moitas corporacións municipais. Gracias. Moitas gracias a todos os grupos. Estou vendo tamén entre a Policía Local que nos acompaña o axente Rebolo, o cual me alegro moito de poder telo entre nós unha vez máis e poder estar en este pleno. De verdad que é unha satisfacción velo. Así que, dito isto, pasamos á votación deste punto cuarto, a aplicación se procede
do que é RPT, cas, digamos, salvedades que o alcalde fixo constar. Votos a favor? Pois unanimidade dos presentes, moitas gracias. O segundo, o seguinte punto, que é o quinto, é a aprobación se procede dos modelos actualizados de declaración sobre causas de posible incompatibilidade e actividades que proporcionen ou podan proporcionar ingresos económicos, así como o modelo da declaración sobre bens e dereitos patrimoniales e a creación dos seus correspondientes rexistros. Bueno, téñeno todos diante de a súa carpeta. Solo comentar unha cousa, digo para a próxima corporación. En estes momentos ese rexistro de biens solo teñen no que é a página web a declaración de biens e as propiedades do señor alcalde. Como supoño que alguén máis terá algún tipo de propiedad, pois recordar a lei de transparencia para a próxima corporación. Sería bo pois que todos estuveramos polo menos ao servicio dos ciudadanos dando esa información que en estes momentos pois carecen moitos deles, non? Os grupos que deseen intervir, señor García Posto. Simplemente dicirle, señor alcalde, que eu pensei que era automático cando estaban poñendo as cousas na páxina. Eu puntualmente fago a miña declaración de bens e máis de ingresos. E pensei que automáticamente xa se poñían na páxina. Pero terei en conta para as próximas, porque penso estar aquí. Seguramente, señora García Posto, fixo vostede moi ben. Algún grupo? Señor Vázquez Cor. Gracias, señor alcalde. É que eu tamén estaba convencido que eso se facía de oficio. Para eso a fixen. Claro, fixena e non se coloca na página web. Si yo digo é porque supoñía que vostedes non o facían intencionadamente, sino precisamente, pero cando se dá ante o secretario, normalmente pechado para comprobar está no poder do secretario, é dicir, o que hai que dar, digamos, esa, cando menos, autorización para a próxima, e nada máis. Non o decía como crítica, senón que supoño que desconocían ese extremo. Vale, pero como vamos... Que quede constancia de que non estamos totalmente de acordo e que así o faremos en próximas corporacións. Correcto, e moitas gracias. Entonces, se lle parece, pasamos a aprobar ou non este punto. Pasamos a votar a aprobación dos modelos actualizados das declaracións sobre causas de incompatibilidade, de actividades e todo o que lles dixen. Votos a favor? Pois tamén unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, que é a aprobación, digamos, dos inicios dos trámites correspondientes para a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal, e facultar ao alcalde, como tan amplamente como en dereito sexa posible, para garantizar a plena efectividade deste acordo. Como ben sabe, bueno, en algunha ocasión a intención do Concello de actuar en algunha zona próxima á costa no que non estaba recollido no plan xeral, é dicir, calquer novo paseo, e ante a eventualidade que algún día se poda aprobar, que efectivamente a corporación teña as armas legales para poder leválo adiante, se esa é a intención das futuras corporacións, é polo que se propón a incorporación do que no seu momento estaban en proxecto ou redacción do mismo ou redatado, non? Por eso a pretensión de esa modificación puntual. Entonces, se os grupos desean intervir, teñen a palabra. Pasamos a votación deste punto. Votos a favor? Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que tamén é unha modificación puntual, que eu creo que fai, por unha parte, xusticia, e por outra parte, o que fai é que un lugar, en este caso, que podría acabar urbanizándose, e non sendo así a intención do Concello, que apunta do Castro en Castiñeiras, na cual temos unha concesión por parte de Costas do Estado. Esa é unha zona na que hai un plan parcial, unha unidade de ejecución, non sei agora
exactamente, e o que se pretende é directamente pasar esa zona ao que é zona verde, equipamiento que é o edificio que ali hai, en todo caso para conservar por patrimonio, e como ben saben hai moi cerquiña que para cumplir as ratios no seu momento de zonas verdes, pegado ao que é Lou, unha pequena entre Lou e a seguinte casa hai unha casiña ali arriba que tamén no seu momento puxose como zona verde. Eu entendo que en estes momentos é máis apropiado darlle, unha vez que aquí van a vir casi 5.000 metros de zonas verde, darlle a posibilidad a ese pequeno lugar de que teña a mesma calificación urbanística que os dous de al lado, incluso tanto para que esa vivienda puderase ampliar como, non sei se neste caso podía facelo a fábrica. Eso xa non teño nin idea, pero en todo caso, digamos, é que non ten sentido esa zona verde aislada cando ahora estamos incluindo máis de 6.000 metros. Así que se algún grupo desea intervir, sí, señora García Pose. O PDR vai votar a favor, pero aproveito que me dixeron varios veciños, señor alcalde, e ao mellor é cuestión simplemente de poñer unhas señales de que ali hai moitos rapaces no bo tempo e persoas maiores xogando e que entran as motos para facer ali a volta e o circuito, e ao mellor, pois, si poden entrar, poñerlle unha señal de limitación de velocidade, senón que non se deixen entrar, nada máis. Moitas gracias. Algún grupo máis? Vamos a ver, tampouco non hai ningunha señal que impida entrar cunha moto nunha casa, pero a xente sabe que non se pode entrar. Ali, efectivamente, así de memoria, non me dou conta de que exista unha señal. É posible que non, pero calqueira sabe que nun parque non se pode entrar cunha moto, pero se é cuestión de señales, o normal é poñela, e mañán lle daremos orden á brigada de obras. Sí, señor Vázquez. Señor alcalde, recordo que eu trouxen unha solicitude conforme se impedir o paso de vehículos polo Parque do Castro. Se acorda que dixo vostede que había colocar un mojón ou algo ali, que, en fin, que era unha cousa que non debía, que en sentido común dicía que non se debía pasar, pero que a xente usaba, pero non parece que se lle fixera moito caso a solicitude. Ainda está a tempo de facela. Seguramente, mañán, pero a outras partes das solicitudes se fixo, como foi o proteger, tanto facer a beira rúa como proteger da caída hacia as chabolas, e máis a entrada de abaixo facela accesible a nova rampa, pero esa seguramente quedou no tinteiro, así que como ten fácil arreglo, pois mañán intentaremos. Pasamos logo a votar a modificación puntual do plan xeral en Punta do Castro. Votos a favor, pois tamén unanimidade. O seguinte punto é se procede o que é a aprobación dun crédito extraordinario 2019. Como ben saben, pois o remanente do Concello dou a posibilidade de empregar o superávit, o que se pretende basicamente este ano, igual co anterior, é emplear unha cantidad importante no que é amortización de deuda, en concreto 906.000 euros, e o resto pois aprobar obras financieramente sostenibles e basicamente o que é adquisición de patrimonio para o Concello, non? Eu considerei así, ademais, por un feito, como ben saben, este ano, a parte da posibilidade que temos da venta de o Matadero, si surge como plan único da Diputación, no cual estamos a falar de 2 millóns de euros para o Concello, a parte de o que é o retraso en algunhas obras que ahora se están actualizando. Eu creo que era un bo ano pois para intentar, non sei o que facerá a nova corporación, pero intentar que con todo eso creo que hai un presupuesto pois xa suficiente como para poder casi poñer o contador en cero. Todas as obras que veñen de atrás están sin acabar ou sin licitar, como moitas do post-18, dar este ano para poder facelas, e esa é a razón de que se houbera escollido pois tamén este sistema. Que é o que se pretende? Bueno,
primer lugar, unha obra ou unha adquisición que en 5 anos vai a estar amortizada, que é unha nave industrial para almacén municipal por un valor de 289.000 euros. Moitos se preguntarán por que non antes, pois porque non antes non había posibilidade de comprar ningunha nave no Concello. Tuvemos a posibilidade de unha nave que se puso en venta, que yo comentara o propio Concello, os técnicos informaron do valor da mesma, aceptouno tamén o propietario, polo que se pretende. Outro é, aquí vou a dar unha noticia do porqué, a adquisición dun local na planta baixa da urbanización Bontán, pois para punto de encontro. Efectivamente, como ben saben, o punto de encontro é orientación familiar, pois só existe nas 7 grandes ciudades de Galicia. En estes momentos temos o compromiso de que Ribeira vai a contar con ese servicio, pero para elo temoslle que dar ou adquirir o que é un local para accedelo. O local, despois de mirar moitos, pois encontramos un que cumplía, porque basicamente o problema que ten é que ten que ter dous accesos completamente diferenciados, non? Para que, mentras entra unha persona, outra pois poda estar salindo por outro lugar sin ter que necesariamente verse ou encontrarse. Bueno, despois dos moitos que miramos, encontramos este local, que foi tamén informado favorablemente polo técnico que veu da Consellería de Política Social, é iso que se pretende. Outro das adquisicións é unha parcela no Touro, que, inda que é unha parcela, son 2 naves, que son as 2 naves que hai en frente da antigua fábrica de conservas Ribeiras. Esa é unha digamos, propiedade que no seu momento era dos herederos de Antonio Pérez, o conocido como Antonio Maroto, e que cando foi o primer Ribeira Atlántica, en unha das actuacións que se pretendía precisamente ali, facer un pequeno centro de interpretación ou facer o centro do Salazón, conservando aquilo que hai, pero facendo ali unha infraestructura pois de conocimento da xente. En aquel momento non foi posible, simplemente porque non estaban de acordo en vendelo ao precio que o Concello pois podía ofrecer. A herencia pois pasou a unha sola, é dicir, adjudicouse. En estes momentos pois o precio de valoración do Concello é aceptado por lo particular, e pois eso se pretende por un valor de 68.000. Por certo, esta parcela entraría dentro do que é a aportación a unidade de ejecución que hai ali, é dicir, que inda por encima ten un aproveitamento urbanístico, porque inda que sería unha parte minoritaria, pero digamos que desta parte o Concello, o día que aquelo pudera salir adiante, pois vai a ter un valor que ten que ser compensado económicamente ou en obra. E por último, o acondicionamento da envolvente térmica e a reforma do interior do edificio da Casa da Xuventude por un valor de 325.000 euros. Teñen o que é o proxecto no seu dispor. Aí, por facer un pouco de memoria, esa obra tuvo múltiples inconvenientes. A primeira das empresas que se lle adjudicou pois foi a liquidación, en aquel momento un proceso concursal e de quiebra. Ao final se lle trasladou a unha segunda empresa que tamén tuvo importantes problemas económicos. Recordar que o Concello incluso tuvo que levála ao xuzgado por un problema de avales. Total, que aquela obra que estuvo paralizada ao final tuvo bastantes actos vandálicos. O que fixo é que o Concello intentara protegela pois a través de facer uns muros ou digamos, sacala un pouco da visión da xente, pero ao final o que fixo foi todo o contrario, que con saltar o muro podía estar ali calqueira e seguir facendo actos vandálicos incluso máis seguros sin que se lle vira. En estes momentos o que se pretende é todo o contrario, volver a integralo como era o proxecto inicial no que é o parque, pero sobre todo o que se pretende é que todo o nefasto desa construción e todos os problemas que está dando pois que podan ser solucionados. Estamos a falar tanto de espacios como utilización, por poñer un exemplo, o que é
o lugar no que se poden facer intercambios, é dicir, o albergue está comunicado só pola parte de dentro, co cual sempre interferiría na labor da propia Casa da Xuventude. Estamos a falar de goteiras, estamos a falar de accesibilidades e incluso estamos a falar da posibilidade que a través dos fondos europeos nun dos patios podase facer unha aula multiuso. En definitiva, o que pretendemos é deixar aquela imagen nefasta, arreglar o que son as cubertas para que non haya, digamos, os pelouriños aqueles de drenaje que sirven para romper cristales e que realmente cumpla ca función para o que é. Esas son todas as obras que xuntado, como dixen, co crédito, pois van a esa modificación ao expediente de crédito extraordinario de 1.669.522,30. Entonces, se os grupos queren intervir, teñen a palabra, señor García Pozo. Moitas gracias, señor alcalde. IPDR non ten dúbida ninguna sobre o que a adquisición dunha nave industrial, porque, bueno, ainda que usted xa o explicou, a nos parece que isto xa tiña que estar feito fai anos e anos. Foi un gramamen para este concello que non tiña sentido de seguir. O do local para un punto de encontro pois é unha demanda xa vella, porque para moitas familias ao final non cumplen co das visitas, porque ir a Santiago e vir pois non sempre se pode. E a amortización do préstamo, único sobre que temos de verdade moitas dúbidas, señor alcalde, é polo arreglo da Casa da Xuventude. Nós seguimos pensando que se tirara, se volver a facer de novo, iba a ser moito máis barata para o concello, porque eu xa non sei cantos euros van metidos aí. Usted fala que con isto pois se van a evitar, bueno, vai a quedar mellor. É verdad que foi unha casa de xuventude que naceu mal, porque hasta os veciños pois estuveron en contra dela, pensando que iba a ser outra cousa, estuvo parada. Pero a nós o que nos preocupa, señor alcalde, non é o que di de que se podan evitar as goteiras, de que se arregle todo eso. A auga que a nos din que, por decirlo de alguna forma, entra polo chan, vais a arreglar con esta reforma? Vamos a ver, a auga que entra no chan basicamente ten solución, pero aparte ali o problema que ten é que moitas veces o que falla é o bombeo, por lo tanto si ten solución. Bueno, a ver si ten solución. Despois o... alcalde. Señor alcalde, compañeros de corporación, boas tardes a todos e a todas. Bueno, desde o Grupo Municipal Cidades Ribeira, no punto amortización de préstamo estamos de acordo, eso parecenos moi adecuado, e reducindo a débeda. Despois, na adquisición da parcela de Touro tamén, parecenos unha boa ocasión. O punto de encontro tamén nos parece ben. Ademais, recordo que este pleno aprobou unha moción precisamente presentada por este grupo para este tema. A adquisición da nave, despois de saber xa os números que fixemos por o tema de estar pagando o alquiler donde estamos usando agora para este menester, tamén nos parece ben, pero curiosamente pásanos o mismo que a compañeira Rosa, que o tema da Casa de Xuventude tampouco temos moi claro. A verdad que non foi unha idea moi boa facer ese tipo de edificación facendo subterránea. Pensamos que ali é un sitio que hai moitísima humedade, está dando moitísimas quebradeiros de cabeza desde un principio. Temos nosas dúbidas, esperamos saber que usted que nos di tamén deste tema. Só temos ese punto que podíamos estar en contra del. Vamos a ver como seguimos tratando, vale? Nada, simplemente decirlle, vamos a ver, que en estos momentos a Casa da Xuventud ven prestando unha labor importante, é dicir, outra cousa é as condicións na que se presta, pero a Casa da Xuventud en estes momentos é unha infraestructura indispensable para este concello e que non teríamos a posibilidade en estes momentos de prestala en outro sitio. O feito de que en algún punto poda vir humedade abaixo, se ten o seu arranxo. O señor Vilas, que anda no mundillo pois da construcción, sábeo perfectamente, desde cámaras de aire, elevar o que é o chan, etcétera, etcétera. O problema seguramente aí ten que ver coa construcción no seu momento, como decía, de empresas que estaban pois a intentar
pasar o mellor posible en aquela obra, hubo reforma, e ao final pois saleu eso. Isto o que pretende é que un edificio que, por certo, inda que los humanos normales non llevemos ningún tipo, digamos, de valor arquitectónico, os arquitectos si lle ven como un edificio singular, o cual xa lle digo que os humanos normales non somos capaces de verlle a singularidade, pero parece ser que entre eles si lle ven as bonanzas dese edificio. En este caso, xa lle digo que con isto se pretende solventar todos os problemas que temos de humedades exteriores, veñan de abaixo, veñan de arriba, e que o local, cambiar todo o que é tamén o techo, cambiar o que son as cristaleras, e que a Casa de Xuventude preste a labor que ven, pero nunhas condicións, miren, a cantidade é importante, non? Que son máis de 300.000 euros, pero quedaría para prestar absolutamente a labor que ven encomendada sin problemas. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista quixéramos facer unhas matizacións sobre este punto da orden do día, e tamén nos gustaría saber se se podería votar un pouco por separado. Propónnos financiar unha serie de obras con cargo ao superávit do 2018, proxectos de inversión e amortización de débeda por importe de 1.669.522,30 euros. Nos resulta un pouco fora de lugar que se nos faga saber o asunto durante a celebración das comisións informativas e realmente sin tempo material para evaluar o seu contido. Mais aínda nos sorprende propoñer estas adquisicións a un mes do cambio de goberno municipal. Con respecto á primeira inversión, que sería a Casa da Xuventude, da envolvente térmica e reforma interior da casa esta, achégase unha xustificación da obra en base ao gasto de mantemento a 5 anos, así como un anteproxecto da memoria xustificativa donde, según o informe do técnico municipal, as obras están mal executadas. Polo tanto, aquí se debería pedir responsabilidades á empresa construtora, está o seguro decenal en vigor, así como aos técnicos directores de obra e ao técnico recepcionista da obra. Estamos falando de 860.607 euros e que 7 anos despois temos que invertir 325.273. Con respecto ao anteproxecto, non define ás claras a solución dunha obra que está mal feita e mal conservada e que evidencia moitas eivas nas actuacións previas. Con estes escasos datos que temos do anteproxecto non podemos ter un criterio acertado sobre a idoneidade das reformas, xa que deberían contemplar un cambio tamén da fachada exterior. Para nós debería ser totalmente diferente. O enreixado debería desaparecer. Temos dúbidas de que estas obras solventen os defectos ocultos que temos de condensación, goteiras e estanqueidade. A empresa sabemos que está suxeita a concurso de acreedores e nós deberíamos... Non existe? Bueno, isto é con respecto a ese punto número 1. Con respecto ao 2, a adquisición da nave, estamos a favor. Con respecto ao punto 3, a adquisición dun local comercial en planta baixa en Fontán, dá a impresión de que está acondicionado baixo para a actividade a desenrolar. Ou ese, sí, está. Bien. Se non fose así, consideramos que o precio está fora do mercado. Nos consideramos que o precio debería de ser en torno aos 60.000 euros. É o precio de mercado que hai para esa zona. Con respecto ao punto 4, a adquisición dunha parcela no Touro. Quero matizar aquí que isto non son dúas naves, é unha nave e máis un resto dunha vivienda. Trátase dunha parcela cun trozo de terreno que está en delimitación marítimo terrestre. Está afectada polo POL e pola rede Natura, consideramos. Está dentro dunha unidade de execución, que é o polígono 30, que para desenrolala faría falta un 50% ou máis do terreo. E aquí estamos contando con un 10% escaso. Nas condicións actuais non podemos edificar, e menos destinalo a solo residencial para vivenda protegida, como pon no informe. Sí, pon no informe. Despois yo explico. Como reflexa esta justificación da compra. Neste momento está afectada por servidumbre de costas e dominio público, polo que
solo se podría destinar a cuestións sociais ou a restaurar para salazón como ben de interés cultural ou patrimonial. Consideramos que o valor de compra debería de ser sobre o valor catastral. Gracias. Con respecto ao punto quinto estamos a favor. Vamos a ver dúas cousas. Ustedes o que están aprobando non é un proxecto de reforma da Casa da Xuventud. Están a aprobar un expediente extraordinario de crédito para dotar unha partida ca que facer un proxecto para solucionar os problemas da Casa de Xuventud. Son cosas diferentes. Usted non está aprobando nada, o que está aprobando é que a próxima corporación poda facer un proxecto de 325.000 euros para arranxar os problemas da Casa de Xuventud, co cual, ao final, para que quede esplendorosa, serán 270 ou serán 470 e o meterán de outro lado, pero non están aprobando en estes momentos ningún proxecto. Aquí, como vin, o que hai é un informe, é unha memoria do arquitecto. Posteriormente se facerá. Con respecto ao do Touro, vamos a ver, efectivamente, eso está en dominio público, pero está dentro dunha unidade de ejecución. O suelo residencial que estuvo afectado ou está afectado polo POL nunca se facería aí. É dicir, eso está incluído, ademais, para que dentro desa unidade de ejecución fora unha zona de equipamiento ou unha zona verde ou que fora. Que pretendemos nós? É o que pretendía o Ribeira Atlántica primitivo, é dicir, que a entrada dai se reconstruya o que é a salazón e por mediante panéis e outra que a xente poda visitar, ver como funciona, non incluso non se vai a poñer, ou a idea polo menos que ten este alcalde sería esa, incluso non se vai a poñer nin tellado nin nada, sería esa obra ao aire libre. Que é o que donde se podería facer a construción se a Xunta que ten que informar dera no que actualmente é a nave de conservas Ribeira. Cal é a pretensión que en algunha vez o manifestaron os propietarios? É dicir, seguir conservando o que é a estrutura industrial, pero poderlle dar o uso residencial, é dicir, non aumentar volumen, sino simplemente que o que é a nave, poder pasalo e respetalo tirando a parte de diante que é a que habría que poñer a altura de, é dicir, o edificio donde estaban en no seu momento as oficinas, para que se ceda toda esa parte a público, e aí é onde entra, no tanto por ciento correspondiente, esta propiedade. A parte o ayuntamiento entra no 10% do aproveitamento e todo o que a lei nos marca. É dicir, que cando o propietario que ten a maioría quixera facer algo, ten que contar con esta propiedade que tería un valor para o concello. Non... Exactamente. Exactamente, é dicir, que si é verdad que como ten a maioría, quen dispón diso, pero quen vai a aprobar ese proxecto é o concello. O sea, non vai a aprobar el. Entonces aí ten un valor, aparte do que agora compremos, que xa ten un valor para nós, porque mañán vamos a ter ese centro de interpretación, un lugar visitable, que por eso, por si solo, xa tería un interés para o concello, pero o día que construyan, ademais, ten un valor económico. Porque por aportar eso, lle terán que dar ao concello un baixo, 2 pisos, o que sea, o valor ao que lle corresponde a eso. Por lo tanto, por eso considerou o técnico que ese é o valor que ten, igual que o baixo de Avesadas, é dicir, o baixo o baixo de Fontán, precio de venta era moito maior que este. A oferta do concello foi a que a valoración que fixo o técnico municipal. Eu lle digo que o gran inconveniente que ten este alcalde, que terá calqueira que algún día sea alcalde, é que é moi difícil moitas veces que o concello poda comprar, porque o noso valor de valoración non é igual o valor que cree o propietario que ten. E nós dai sí que non nos podemos pasar. Entende? Moitas veces eso nos leva a cantidad de compras que quer facer o concello que son imposibles porque nunca satisfacen ao vendedor, non? Esa é a información que lle podo dar. E polo grupo, sí, señor Pérez Varal. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois a min, como portavoz do bloque neste punto, gustaríame empezar por abaixo. Empezo polo último. Estaríamos de acordo na amortización do préstamo de inversións de 2018. Na adquisición da parcela do Touro, pois tamén estamos de acordo, porque sería comprar unha parcela para uso e desfrute da veciñanza do Concello de Ribeira e tamén dos visitantes que chegan a Ribeira para
poder contemplar ou disfrutar do noso patrimonio natural. Con respecto á adquisición do local en planta baixa na urbanización de Fontán, gustaríame que me respondese ao final da miña intervención se a Xunta vai a correr cos custes de equipar ese local. E, ademais, se está previsto un prazo temporal de cando podería facelo. Na adquisición da nave industrial para almacén municipal non teríamos nada que facer. E aquí ven o grosso da miña intervención, que é o condicionamento de envolvente térmica e reforma da Casa da Xuventude. E aquí gustaríame facer un pequeno repaso histórico. En 2008, dentro do BNG, demandábamos que se replanteara o proxecto da Casa da Xuventude. O concelleiro Luís Teira pedía a reformulación que o goberno tiña para esta edificación. Aí pedíamos que antes de construir o edificio pois se fixese unha reunión coa mocidade, coas entidades asociativas, cos grupos de música, para poder albergar nesa edificación as posibles demandas que tiña naquele momento a mocidade. Non se fixo, non? En xaneiro de 2010, 2 anos máis tarde, víamos que a Casa da Xuventude acumulaba desperfectos e dicían a prensa naquele momento: el edificio está acabado desde hace meses, pero según el BNG hay filtraciones de agua incluso por los conductos de electricidad. También se produjo una inundación. Non é que o dixera o BNG, é que a Casa da Xuventude estivo inundado durante varias semanas ou varios días polo menos, onde a altura da auga era considerable e tivemos que gastar máis diñeiro porque houbo que levantar o piso daquele momento. A pesar de que se inauguraba en xaneiro de 2010, non entrou en funcionamento e en marzo de 2011 o Bloque volvía a demandar a posta en funcionamento da Casa da Xuventude. Ben que pola miña intervención, isto é como anuncio dun famoso produto, vuelve sempre a casa por Navidad. Sempre en xaneiro o Bloque demandaba a posta en funcionamento da Casa da Xuventude. Cremos que é unha instalación que se debe potenciar. Cremos tamén, como xa vimos facendo dende os últimos anos, que o albergue se debería separar da propia Casa da Xuventude para que pudese ser de uso diferenciado. Quere dicir que cando ven algunha excursión, algunha competición deportiva, pois poidan estar albergados aí aos deportistas sen ter que ter acceso á propia Casa da Xuventude. Tamén, desde este grupo, reformulamos esa idea que vostede mencionaba, señor alcalde, de pechar un dos recintos interiores para aumentar nunha aula de usos múltiples. Consideramos que iso é prioritario facelo. Entón, nós, como grupo que sempre tivemos en mente e en traballo, como acabo de mencionar, a Casa da Xuventude como unha das nosas prioridades políticas para que a mocidade pois teña un espazo onde poder reunirse, poder pois desenvolver creatividade ou talento musical, por exemplo, pois poida ser de uso, non? E non, como está agora mesmo, que a verdade é que se pasan por ali, quen non pasou, pois está nunhas condicións bastante lamentables, non? Quero lembrar que a última vez que fun había ocos considerables debaixo das ventás do albergue, humidade por todos lados, os cristais nunha situación lamentable por culpa dos actos de gamberrismo. Consideramos que isto é unha actuación que agardemos que poida ser definitiva. Gustaríame tamén saber se o proxecto contempla algún tipo de garantía de que esta poida ser unha reforma definitiva, entendendo definitiva que vai a rematar coas filtracións, humidades e demais problemas que conta hoxe en día coa Casa da Xuventude. Por iso, o noso grupo vai a votar a favor de todas estas partidas, reincidindo en que a Casa da Xuventude sempre foi para nós unha prioridade política, darlle un espazo onde poder estar e poder crear calquera cuestión creativa, tanto musical, de cultura, etc., para a nosa mocidade. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Efectivamente, a Xunta veu a supervisar o que é ese local, cumple as condicións e a súa idea é adxudicar o que é a obra de poñer en funcionamento ese punto de encontro este mismo ano, co cual, unha vez que acaben, empezará a prestarse, que eu creo que é un servicio importantísimo, moi demandado por todos os grupos políticos e, aparte, pois por todos os estamentos aos que beneficia, familias e propio personal de os xulgados. Como aquí se dixo, efectivamente, xa a Casa da Xuventud
pois, inda que a abrimos, porque se non a abrimos ainda estaría peor, xa está finalizada prácticamente desde o ano 2008-2009 cos problemas que tiñan en estes momentos, aparte de albergar os servicios de xuventú, albergar o que é pois todas as actividades que temos, como a de informática, esta que facemos todos os anos e todo eso, pois decir que a parte da Alfalla, que nos veñen utilizando habitualmente como albergue, son tanto o Club de Taekwondo, de natación, a Real e Ilustre Cofradía da Dorna, as charangas que actúan no Carnaval, os participantes na Universidade Menéndez Pelayo, o Club de Kempo, o voluntariado ambiental da Xunta de Galicia, no campo de traballo de Corrubedo, etc. etc. Non, polo tanto, o que se pretende é dotar dunha partida presupuestaria que en estes momentos os técnicos din que é suficiente para solucionar esos problemas. A idea é que, aparte deso, como vostede dixo, cos fondos europeos se amplíe o que é aquel espacio que está entre os dous albergues e que se fagan independientes do que é a actividade normal da Casa de Xuventude. Non é normal que a xente poda andar en roupa interior ou ir a unha ducha e a vez que estén traballando ali. Claro, son actividades que inda que a ninguén nos chama a atención, pero creo que poden prescindir precisamente de coincidir unha ca outra, non? Entonces, bueno, non sei se informei de todo o que me preguntaban, pasamos o que é a votar esa pretensión, pero despois lle digo, a próxima corporación co que é o arquitecto municipal, pois estaremos de acordo. Se eu a sigo presidindo, como espero é o meu desexo, conten con que antes de que se adjudique se presente o proxecto a todos os grupos. Así que, se lle parece, pasamos o que é a votar este punto, que é o crédito extraordinario do ano 2019, co que, aparte, espero que a deuda pois este en niveles do 20%, ou aproximadamente. Así que creo que é importantísimo tamén. Votos a favor deste punto. Abstencións? 3. Somos, sí, 17 a favor, 3 abstencións. Pois moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte, que é da concesión Medalla Ribeira. Eu agradezco a todos os grupos a súa disposición. Eu creo que, se por algo esta corporación foi ou vai a ser recordada, aparte da cantidad de puntos nas que fomos capaces de poñernos de acordo, é porque supo honrar a cantidad de ribeirenses que así, eu creo, o merecían. Creo que o máis importante de un pueblo son as súas persoas, é distinguir e reconocer a todas aquelas que son sobranceiras por algunha outra labor. Eu creo que, de verdad, que eu lle estou moi agradecido que fóramos quen de saber homenaxealos e distinguilos, porque creo que eso, ao final, quen se está distinguindo son aqueles que son quen de aprobalo e de facelo para os demais. En este caso, como ben saben, hai un deportista, un paradeportista, pero un deportista, porque grandes dos seus éxitos viñeron tamén na categoría senior, competindo con toda a clase de competidores, e que en estes momentos, a pesar de esos éxitos, non ten o reconocimiento da Medalla Ribeira, como si tuveron outros deportistas, como os irmáns González Pérez, ou como Ana Peleteiro e María Vilas. En este caso estamos a falar de Álex Vidal, un deportista que naceu en dicembro do 81, que é veciño de Castiñeiras, que entablou contacto por primeira vez co deporte do taekwondo aos 18 anos de idade, como unha forma de facer fronte ora é a palabra que lle foi diagnosticada, que non crean que para min é moi fácil de pronunciar, que é polirradioculoneurite, e que lle deixou unha minusvalía do 77%, que se enamorou a primeira vista do taekwondo, que ganou o campeonato galego Promesas medíndose a loitadores sin ningún tipo de discapacidade no ano 2007,
que na mesma senda no 2008 quedou terceiro no Campeonato de Galicia absoluto e campeón un ano despois, ademais de quedar cuarto no Campeonato de España de clubes. E no ano 2009 empezou a fraguar os éxitos que, polo que é internacionalmente conocido en estes momentos, un asiduo da selección española. Ganou o primer campeonato mundial de para taekwondo celebrado en Azerbaiyán no ano 2009 e repiteu no 2010. Tamén chegaron no ano 2012, 13, 14 e 17, onde se alzou cos ouros no Campeonato do Mundo en Aruba, Suiza, Moscú e Londres. Agora o que está é preparando os Xogos de Tokio 2020. Espero que este ano, que por primeira vez vai a ser olímpico, que vai moi ben clasificado, o consiga. Como ben sabe, un amigo dos todos os que aquí estamos no pleno, eso creo, pois Juan Luis Martínez leva moitos anos como o seu adestrador. A outra das persoas que creo que merecen esa distinción, tanto polo seu pasado como o seu presente, como presidente do Ateneo e persona sempre presente no mundo da cultura que colabora con todos e cada un dos eventos que ali se participa, é o ribeirense Santos Soujo Vello, que naceu xa antes que Álex Vidal, no ano 43, que empezou os seus estudios na Academia El Pilar, con Carlos García Ballón. Como profesor cursou o bachillerato no Colexio Peleteiro como profesor Ballón, cursou o bachillerato no Colexio Peleteiro en Santiago, estudiou Enxeñería Superior de Telecomunicacións en Madrid, facendo o posgrado no ICADE. Foi precisamente pois o primer teleco do noso Concello. No ámbito profesional acadou postos de alta responsabilidade tanto na Telefónica como en servicios autopistas e autovías S.A., Serausa. Foi o primeiro enxeñero de telecomunicacións en obter unha acta no Parlamento de Galicia, participando nas 4 primeiras legislaturas por UCD do 81 ao 85, por Coalición Galega, partido do que foi fundador no 85-93, polo PSG-PSOE no 93-97, e tamén é o primer ribeirense, e como ribeirense e non ribeirensa, é o único que foi conselleiro no tripartito entre os anos 87-90 de Industria, Comercio e Turismo, con González Laxe de presidente, bueno, que no pouco tempo que estuvo, creo que ademais prestou a Ribeira servicios importantes, como foi traer a ITV para aquí, co cual foi un servicio de ámbito comarcal, que fai que moitas xente de outras lugares da comarca teña que vir aquí. Foi o que aprobou o lugar onde hoxe está a Oficina de Turismo e de Consumo, aprobou tamén no que foi o Parque Natural, aquel observatorio, aquel lugar, pensado tamén en dar servicio aos visitantes, e no pouco tempo creo que prestou unha labor importante a Ribeira. Esas son as propostas que facemos e, polo tanto, someto a seu ditamen, ao seu consenso, e a quen queira intervir, pois que o fala. Moitas gracias, señor alcalde. De Santos Soujo pouco máis ou moito máis podría añadir. Úneme unha relación personal, desde logo podo asegurar aquí que sempre tivo moi presente Ribeira. Non solamente se dedicou a traer esas cousas, sino que sendo conselleiro de Industria, todo o que pudo para axudar a cofradía que iniciaba seus pasos na comercialización, na carnada, no frío, tamén el conseguiu subvencións e axudas, porque xa digo, era un amante de Ribeira. En canto a Álex, pois simplemente, señor alcalde, dicir que casi había que pedirlle disculpas porque retrasamos moitísimo tempo darlle esta medalla de ouro, ou a medalla do Concello de Ribeira. A parte de seus méritos, eu creo que están agrandados, e sempre que o vexo miro para el pola superación que ten sobre sí mismo. Eso é un mérito que pouca xente pode presumir del. O sea, Álex, a parte de... Moitas gracias, señor Carlar. Nós, desde o Grupo Municipal Ciudadanos, tamén vamos a aprobar as dous
o darlle esta nominación a estas dúas persoas. Eu, como profesional das artes marciais, sei perfectamente o gran esforzo que Alex está facendo neste tema e ainda o valoro pois desde outro ámbito que vos non podedes, pero créedeme que é algo fora do normal o que está facendo este rapaz, sin duda ninguna. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista tamén imos a votar a favor da concesión das medallas a Alex Vidal Álvarez e Santos Soujo Bello pola súa contribución á cidade de Ribeira e ensalzala nos distintos lugares por donde pisan, tanto nos seus ámbitos deportivo e político como persoal. Gracias. Señor Vázquez Cobos. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois a nós estamos ledos de que as medallas as leve xente como estas dúas persoas que as van a levar. Eu non coñezo personalmente a Alex Vidal, teño saludado unha vez, pero ás veces covín, é un rapaz simpático, jovial, alegre, un gran deportista, cun gran afán de superación, e que creo que ademais colabora co Concello en moitas cousas, ten feito exhibicións, en fin, unha persona da que todos debemos de aprender, e me parece un candidato excelente para levar a medalla. O señor Santos Soujo, pois é un ribeirense destacado, o que tamén estamos contentos de que se lle dé a medalla, porque, bueno, aparte de que conseguira cousas para Ribeira, que está moi ben, seguro que as fixo no exercicio da súa labor e considerou que era xusta darllas, porque senón seguramente non o faría, pois aparte deso, pois é un home que tolerante, temos participado no Ateneo, o Ateneo está aberto a todo tipo de ideoloxías, de actividades, en fin, asistido a presentacións de libros, é un dinamizador da cultura, e nos parece moi ben que se dé este homenaje a estas dúas persoas que o merecen. Pola nosa parte estamos de acordo e imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias. Pola miña parte, aparte de agradecerlle a todos os grupos a súa aceptación, creo que estamos facendo un acto de xusticia con estes dous ribeirenses. Voulle a poñer xa de ver esa nova corporación. Eu creo que a nova corporación celebranse 40 anos da primeira corporación democrática e creo que antes de que sea tarde nos arrepentimos, debíamoslle, aparte de facer un homenaxe a esa primeira corporación democrática, homenaxear tamén a aqueles concellais daquela corporación que todavía pois teñan a posibilidade de recoller por parte de eles pois o reconocimiento do Concello. Creo que por moito ou pouco que nos guste o devenir do tempo, creo que Ribeira, despois de 40 anos, e creo que esta corporación así o manifesta, pois foi un lugar de entendimiento, este pleno sempre o foi, e aqueles pioneros pois o tiñan bastante máis difícil que nós entenderse, viñan de mundos completamente diferentes, de ideoloxías completamente diferentes, e que foron quen de entenderse en beneficio de Ribeira, así que eu creo que coincidindo con ese 40 aniversario, antes os aniversarios que eran de 40 en 40 non eran para celebrarse, así que agora que temos a posibilidade de celebrarlo, eu creo que sería unha boa ocasión de que unha das primeiras acordos da próxima corporación fora homenaxear a aquela corporación e homenaxear os que teñan a suerte todavía de poder disfrutalo. Non falo máis, sometemos a votación o que é a concesión das medallas ao señor Santos Soujo e ao deportista Alex Vidal. Votos a favor? Pois unanimidade, moitísimas gracias. Entramos no que son as proposicións. A primeira é do PSDG-PSOE, do señor Vilas, interesando melloras na parroquia de Palmeira. Ten a palabra, señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Vou a pasar a exposición de motivos. Ante os requerimientos e demandas reiteradas por veciños de Palmeira sobre as dificultades de circulación na vía pública Rúa Lorenzo Mene Trabadel na conexión coa AC 305, especialmente nas horas de entrada e salida do Colexio CEIP de Palmeira, acudimos ao lugar para valorar unha posible vía alternativa co fin de evitar aglomeracións e posibles incidentes no entorno de dito centro escolar. Unha vez no entorno do CEI de Palmeira encontramos unha posible solución ao problema no camiño público de Xestido que comunica o lugar da Lomba coa zona das Lombas, no entorno do lugar de San Pedro.
Primeiro, a vía pública Camiño Xestido ten unha longitude total de 730 metros, dos que están pavimentados uns 350, cun tramo de 60 metros na Rúa de Moldes e 290 na zona das Lombas. O camiño preséntase ben delimitado con moxóns de gran tamaño ás beiras do camiño veciñal 90-20 do polígono 36. Achégase unha foto do lugar. Segundo, os restantes 380 metros lineais do camiño son transitados por tratores e, en parte, intransitables pola cantidade de malezas, silvas, figueiras e loureiros que creceron na vía pública. Terceiro, na entrada dende a Rúa de Moldes, o camiño está bloqueado mediante unha valla metálica de obra. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira ao seguinte acordo, que se proceda á limpeza do camiño público mediante desbroce das especies vegetais, así como a inmediata retirada da valla da obra que bloquea a entrada ao camiño veciñal dende a Rúa de Moldes. Segundo, que se proceda a redactar un proxecto de pavimentación do camiño veciñal 90-20 contemplando a necesaria ampliación do vial actual. Terceiro, que se fagan as xestións cos veciños titulares das fincas anexas ao camiño, facéndolle ver o beneficio da obra de cara a facer unha cesión de terrenos de uso e dominio público. Moitas gracias. Intervén, señor García Pose. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós aquí o que vamos a apoiar é que desde logo o camiño público se limpe. Non hai máis remedio e hai que ter o compromiso de manter constantemente os camiños públicos limpos e que se amañe porque terá tramos en que estén en mal estado se está invadido por maleta. Logo que se procede a redactar un proxecto de pavimentación, IPDR é un pouco máis exixente. Amaño o camiño, con proxecto ou sin proxecto, pero se o camiño xa existe, hai que amañalo. E a negociación cos veciños, pois que a faga quen o pode facer, porque os veciños é moi difícil que entendan que teñen que ceder, porque ao mellor xa cederon na súa época e agora non queren ceder. Ora, o que hai neste momento, nos apoiamos que se amañe, que se limpe e que se poña en estado para poder circular coches e máis persoas. Nada máis. Gracias, señor alcalde. Bueno, concordo ca señora Rosa Pose que se limpe, isto xa é unha cousa que cae de caixón, claro. Despois, que se proceda a redactar o proxecto de pavimentación. Bueno, a ver, estamos falando, se non estou moi trabucado, de facer unha estrada, prácticamente, porque o que quere é como unha alternativa aos coches. Por lo tanto, aquí na presentación de motivos, o señor Vilas di que pasan os tractores, pero se queremos que pasen os coches, seguramente haberá que algo máis que limpar. E que se redacte o proxecto, señor alcalde, entende ben, redactar o proxecto non é darlle a conformidade á obra, porque a veces aquí se pensa que non, que redacta o proxecto xa aprobamos que se faga a obra. Non, depende, porque isto nós non somos técnicos, non? E se quere facer unha cousa para que sea alternativa aos coches, ao mellor hai que facer máis obra da que aparentemente aparece aquí. Que se fagan as xestións cos veciños. Bueno, pois eso que non ten que facer o grupo de goberno, parecenos ben, non temos inconveniente ningún. Gracias. O material que pon 1, 2, 2, pero que creo que está ben, que o segundo punto debía falar cos veciños, porque facer un proxecto para pavimentar un camiño de 2,5 metros, pois non ten sentido. Primeiro que hai que falar cos veciños e ver se están dispostos a ceder para poder facer un proxecto que sirva para algo, non? Se non, basicamente non ganamos nada. Señor Pérez Outeira. Bueno, pois, señor Vilas, moitas gracias por preocuparse unha vez máis por Palmeira. Na moción que trae hoxe aquí, bueno, na moción non, a proposta, na proposición que trae hoxe aquí no pleno, di vostede que ten unha preocupación por a circulación en torno ao grupo escolar de Palmeira. Pois ben, o grupo escolar de Palmeira ten dúas entradas e salidas. Unha por a calle Miñoteiro, que foi ancheada, hai 2 anos que foi ancheada por a cesión dun veciño, aumentando a calle casi 4 metros. Calle por a que se pode subir a baixar. Por a calle Barreiro, tamén se pode subir a baixar. Por a calle Lorenzo Mene, tamén se pode subir a baixar. E outra salida que dá á Rúa de Moldes, que é por a parte de abaixo, o sea, ven Lorenzo Mene, e despois ven a Rúa de Moldes. Por a Rúa de Moldes pode usted salir por todas as que lle indiquei anteriormente, pero aínda pode salir por outra máis. Pode salir por San Pedro
e de San Pedro ainda ten dúas salidas máis, que é unha por a Fenosa e outra por as Saíñas. Señor Vilas, pregúntome eu se será por salidas ou entradas. Quixera eu que todos os grupos escolares estuveran así con tantas entradas e salidas. Pero, señor Vilas, eu penso que o problema non está aí. O problema está na comodidade. Na comodidade que ten a xente a hora de ir levar ou buscar os rapaces. Porque algúns deles non baixan nin do coche cando van buscar aos rapaces. E estamos esperando á porta, provocando os correspondientes atascos. Señor Vilas, hai que limpar o camiño. Estou de acordo como estamos todos. O camiño hai que limparlo, non pode estar tan descuidado. Que algún día habrá que asfaltar? Pois estou de acordo tamén que algún día habrá que asfaltar, sí, pero penso que a prioridade deste camiño ahora mismo, hai outras calles en Palmeira que necesitan asfaltar, calles por onde circula a xente, non por este camiño que hai 40 anos que non circula ninguén. Quer vostede redactar un proxecto? Pódese facer. O proxecto sí se pode facer. Eu pedirílle tamén que me botase unha man. Mire, fala usted cos 30 e pico de veciños, dígalle que teñe que retirar 4 metros a medio debaixo do camiño, e cando os teña todos de acordo, pois empezamos co proxecto. Votaremos que sí, non serei eu quen diga que non a unha obra para Palmeira, nin unha mellora de Palmeira, por lo tanto, eu voulle votar que sí. Ora ben, voten usted tamén unha man e fala usted cos 30 e pico de veciños, nada máis, señor Vilas. Claro. Sí, de momento. Señor Vilas, non sei, para rematar, pero bueno, se deixa o punto segundo como consecuencia das gestións do terceiro, en función da disposición dos veciños, pois... Sí, bueno, podemos facelo da forma que usted comenta. De todas formas, quixera matizar unhas cousiñas, que aí hai unhas especies vegetais que se cadra ao mellor deberían de ser conservadas na medida do posible. Tamén hai unha fonte de auga que habría que tratar de canalizar. Nós o que pedimos realmente sería a limpieza e recuperación do espacio público que quede ben para transitar peonalmente ou a través de vehículos. Nós non estamos falando de asfalto en un principio, pode ser zarzo ou pode ser un material acorde para ser peatonal, en principio, vaya. Gracias. Pois entonces, se lle parece que se proceda á limpeza, que se pagan as xestións ou se fale cos veciños, en caso de que haya posibilidade de facer un camiño decente, pois que se faga o proxecto e xa se meterá ou non se meterá en función das prioridades do Concello en presupuestos. Sendo isto así, pasamos a votar con estas consideracións. Votos a favor? Pois unanimidade. Queda unha última proposición que é do PSDG-PSOE, do señor García Pérez, en relación á antigua tubería de desagüe da Praia do Prado, Corrubedo. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes, noitos a todos. E vou a pasar a facer a exposición de motivos. Fai máis de 4 anos poñíase en marcha a nova depuradora de aguas residuais de Corrubedo, na que o goberno inverteu 5,9 millóns de euros. A planta construíuse en Punta Paxariñas e ten unha capacidade por unha población de 7.326 habitantes equivalentes. Foron necesarios 8 bombeos para impulsar as aguas fecais hasta Edar, situados en Ribeira do Prado, Casa do Mar, Concheiro Alto, Agras, Sirves, Artes, Oleiros e Escola de Oleiros. En total instaláronse 5.867 metros impulsores e 10.965 metros de colectores, ademais de un emisario submarino de 223 metros. Hasta aquí todo está correcto. Con esta obra quedarían solventados os problemas de saneamento dos veciños de Corrubedo, de Artes, de Olveira e de Oleiros. Sin embargo, na Praia do Prado, cando a marea está baixa e para a sombra dos residentes e visitantes de Corrubedo, sigue visualizándose a antigua tubería de desagüe das vivendas do cantón que afea a bonita abra do lugar. En virtude de todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo único, que por parte de quen corresponda se tomen as medidas pertinentes ou oportunas para eliminar a antigua tubería de desagüe da Praia do Prado e para mellorar as condicións de vida e traballo dos veciños do lugar. Ademais, que cando os visitantes e ahora que Corrubedo está cumplindo 11 siglos de existencia, pois se podan levar unha mellor impresión da nosa parroquia que tan bonita é. Mais nada, gracias.
Por conocimiento dos grupos, supoño que todos ustedes teñen a emenda que presentou o Grupo Popular. Señora García Paz. Gracias, señor alcalde. Bueno, como é o último pleno da corporación, eu teño que felicitar o compañeiro Manolo, que permites chamarte así, pola sensibilidade que demostras con este tema. E vouche explicar por qué. Aquí se gastaron un montón de cartos para facer un proxecto que collía todo o que é esta tubería que vai á playa. Por eso che felicito e digo de verdade, que iba á playa e iba a ir por debaixo dun paseo como de tablas para leválo hasta a depuradora. Ben, pois un representante de teu partido creounos un problema, aí ande estaratas, e aí senón están os periódicos e demais. E ao final non se fixo. Non sei cantas reunións hubo en Currubedo para explicarlle a bondade deste proxecto. E claro, Costas, que xa non é como Portos, sempre quere evitar problemas, dixo, se non hai a cesión dos veciños, que non era moita, e algúns lle iba a mellorar bastante, porque hasta podían abrir unha porta directamente a ese paseo que se facía, pero bueno, había un señor de Madrid que, bueno, era un problema, iban polo paseo e iban a ver a él ali sentadiño nas hamacas, vale, eso é a sensibilidade hacia as persoas. É mellor ver como sale toda a porquería que non que che vexan a ti en unha hamaca tomando o sol. E non se pudo facer. Amigos que eran meus acabaron enfrentados comigo porque defendín ese proxecto, porque pensei que esa playa habíalle que quitar os vertidos. Por tanto, gracias. Vamos a apoyar, señor alcalde. Gracias, resto de grupos que desintervir, señor Vázquez Cobra. Gracias, señor alcalde. Bueno, para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista, o saneamento é unha prioridade. Bueno, non podemos votar en contra desto. O que pasa é que o señor García, espero que teña ben aceptar a emenda que está plantexada, porque na actualidade, eso sigue votando. Claro, entonces, por nosa parte, non hai ningún problema. Gracias. Boas noites a todos, señor alcalde. Señor García, como saben todos os integrantes da corporación, foi sempre prioritario para o equipo de goberno o que é o saneamento en todos os lugares, sean de interior ou sean na zona de costa de mar. Agora vou falar só de Currubedo. Aquí a señora García Pose xa me aforrou falar dun tema que é como unha espiña que quedou aí clavada, pero para todos. Pero no que se refere a isto, vamos a deixar un pouquiño claro, non? O comenzo da primeira legislatura, porque o señor García usted menciona o tema de que se fixo a depuradora, pero o principal vertido que tiña Currubedo, saben todos que estaba no Murallón. Ese vertido viña significando de calquera maneira un 70% ou máis do que se vertía na Praia do Prado, porque se vertíase no vai atrás do Murallón e iba para o Prado. Sempre nos salerían os análisis mal. Bueno, iso solucionouse xa cando se fixo a depuradora, na primeira legislatura, que puxos todo moi ben, pero tamén fixemos nesa legislatura melloras no saneamento en esa zona, que ainda que non se conseguiu facer ese paseo en cuestión, sino que se refiere á maioría das casas que están circundantes ali polas calles cerca da Casa do Mar e toda aquela zona, pois teñen o seu saneamento que vai dar á depuradora. Van dar a todos a tal, e van ao aquel de decantación e van para o bombeo do Prado. Despois, na primeira legislatura, fíxose bastante. Non quero olvidar, porque se empezou xa tamén ese tema, o saneamento e bombeo desde Teira, que non son poucos metros, para a carretera general, que é onde... Isto apagas el sol. É verdad. Bueno, na segunda legislatura, que xa o señor alcalde, bueno, pois xa tiña que depender de todos vostedes, como é natural, pois chegaronse a acordos. O primeiro urgencia que había neste tema era o que é a Rúa das Delicias e a Rúa das Dunas, que é o segundo emisario, bastante máis escandaloso e bastante máis problemático e contaminante que este que estamos falando agora a cuestión, que eu vou explicar por qué. Sabe que hai un emisario ali na Rúa das Dunas,
na calle paralela á Rúa Delicias, que eso vais a eliminar agora, coa obra de millora que está xa licitada, non? Renovación das liñas de saneamiento e pavimentación nas rúas das Delicias e das Dunas. Aí vais a poñer todo o que é a instalación nova de saneamiento e vais a facer toda aquela fila de casas que está na Rúa das Dunas, que verte directamente a ese emisario que vai dar ali a plena entrada do Porto de Corrubedo. Esa zona pois vai a quedar prácticamente limpia. É unha obra importante que se tardou anos en facer, que era unha obra da Diputación, pero que agora está completamente acabado todos os seus trámites e a punto de empezarse. E agora vamos á do Prado. Nesta legislatura tamén aprobáronse pavimentacións, entre esta e a pasada, estábamos por aí no comenzo, as pavimentacións de toda a zona do Campo da Agra. No Campo da Agra pavimentáronse 7 calles, solamente quedou unha que dirían os veciños, por que queda isto sin pavimentar? Que é a zona que vai pegada á playa, todo. Esa zona quedou sin pavimentar precisamente por ese motivo, porque había que buscar das últimas casas que hai, non no cantón, porque o cantón é unha casa, chamámoslle nós ali, o cantón é unha casa, pero hai unhas 6 ou 7 casas ali que ainda siguen vertendo por esa tubería. Entonces, esta obra tardou en facerse, é unha obra tamén da Diputación, que non lle estou botando a culpa á Diputación, os trámites que hai e todo eso. Bueno, agora, neste momento, está para empezarse tamén, está adjudicada e vais a empezar. E esa obra comprende coller os niveles desas 6 ou 7 casas para leválas ao nivel da tubería que vai para o bombeo do Prado. Non sei se saben onde está, pero vai a ir para ese bombeo, porque actualmente vai para ese emisario. Entonces, unha vez que se faja eso, porque esta obra, xa digo, comprende o Prado, calle do Prado, calle da Campo da Agra e Recopellón, porque vai a chegar hasta cerca da iglesia, o que é a pavimentación, non o alcantarillado. Entonces, unha vez se faga eso, e quede todo o que é os vertidos eliminados desa tubería, vai a quedar un tramiño pequeno que vai a quedar para pluviales, considerando que eso vai a ser prácticamente a corporación que veña, é unha cousa menor, pois non se trata máis que de retirar os tubos, quitamos o impacto visual. Pero primeiro hai que facer a obra, que xa digo, levou o seu tempo, está aprobada, ustedes saben, porque non me acordo que o señor Vilas dixo aquel ano moito levades arrasadas en Corrubedo, non sei que, cando fixamos as obras da pavimentación e tal, as pavimentación das calles fixáronse, pero esta que era importante quedou hasta agora. Vais a facer agora. Polo tanto, nós propómolle unha emenda que foi de diferenciar unha cousa da outra, inda que ven sendo a mesma, non? Trátase de quitar os vertidos, co cual, erradicando isto de aí, que ademais é unha cala das máis bonitas do pueblo, que nós chamábamos o Cocho, porque é o único sitio de Corrubedo onde estaba a Juiña Quente, queda a Playa do Prado, o único que vai a quedar agora no Prado, vai a ser esas casiñas que se opuxeron ao paseo, porque eles quixeron que eran os máis beneficiados, e a Playa do Prado vai a quedar completamente limpa. Ou sea que nesta enmenda podemos todos xuntos reafirmarnos na necesidade de sanear o noso mar e eliminar impactos visuales como esa tubería. Creo que non é necesaria quitarla toda hasta lá abaixo, con que se quite hasta onde está a marea, as mareas vivas, vamos, é suficiente. O resto podelle quedar ali porque non molesta a nadie e os peixiños poden se ajuchar por ali tamén e dalle vida tamén aos pescadores. Pero todo o demais, quitalo. Vale? Nada máis, moitas gracias. Señor García, para... Vamos a ver, en primer término agradecer a intervención da señora Rosa. O señor García é unha persona moi sensible, como usted sabe, que me conoce fai tempo. E, por o tanto, como estamos no siglo XXI e Ribeira xa é unha cidade importante que ten perto de 28.000 habitantes, cando se pasea por algunhas playas nosas e se ven cousas semellantes a esta proposición que trae aquí, pois eu me vexo obligado e impelido por os veciños de Corrubedo pois a expoñela aquí.
As cousas que son da cidade hai que traelas ao pleno do Concello, non se falan nin se resolven na taberna. Por eso a traio aquí. En canto ao señor Freire, nós, o Grupo Socialista, eu en concreto, como concelleiro desta proposición, acepto a súa emenda e que, de unha vez por todas, se solucione ese problema, non só visual, que se solucione en profundidade para que non volvan a ocurrir máis cousas semellantes. Mais nada, gracias. Dúas cousas. A primeira, saben que todas as playas do Concello de Ribeira teñen a calidade de excelentes, cousa que non se conseguía pois na historia deste Concello, esta incluindo o deste lugar. Eu creo entender a señora García Pose cando fala da súa sensibilidade, que é unha pena que en aquel momento usted non estuvera no Grupo Socialista aquí para defender unha obra que era tan importante que iba a solucionar ese problema, e hubiéramos evitado o voto en contra do seu grupo, cousa que vostede con esa sensibilidade imagino que non iba a facer. Por certo, aparte de solucionar eso, saben que a zona de Campo da Agra para chegar, por exemplo, ao Porto ten que facer unha boa volta para baixar, cando estarían prácticamente a 100 metros. Por eso é unha pena, eu espero que esa sensibilidade continúe para o futuro. Así que nada máis, e pasamos a votar entonces a emenda a que o señor García dollo visto. Votos a favor? Pois tamén unanimidade. Acábanse o que esta parte do pleno teñen ao seu dispor tanto que son as resolucións da alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención no ano 2018, cada vez son menos, gracias a Deus. Tamén os decretos da alcaldía hasta o 23 de abril deste ano, dar conta da liquidación do exercicio orzamentario de 2018 e o cumprimento da intervención sobre a estabilidade, que xa viron que hoxe podemos facer uso do mesmo. Non hai mocións de urxencia e a ver se todas as que teño aquí pois corresponden a todos os rogos e preguntas. Piden a reparación de unha pasarela na praia da Catía que dá acceso ao Carreiro, que está nun estado deplorable. Non sei se xa está arranxado porque hai orden de facelo e, polo tanto, se non está, en pouco tempo o estará. Na número 6 de Corrubedo, na rúa número 6, hai unha casa cuyo estado de abandono é un foco de sociedade e que se proceda en contacto coa propiedade a limpieza de retización da zona da casa e que a pavimentación da rúa forme plan do próximo plan de obras. Pois intentarase, señor Vázquez Covas, cando menos. Está cheo de roedores o pueblo, non sei o que lle está pasando. Non sei si... Ali hai moito onde roer no Bamboa, pero non é ese tipo de roedores ao que me refiro eu. Estou referindo que esa calle, como esa casa está abandonada e está con suciedade, hai colonias de ratas. Entón, había que facer unha derratización porque os veciños se queixan deso. Mañán se dará conta tamén para que ali pasen. O señor Freire pois tamén paga as gestións que poda. Outra é do señor Vázquez Covas tamén, que fala do benestar dos animales e cal é a situación da canceira de Ribeira en relación ao cumprimento da nova lei. Son precisos cambios nas instalacións, de ser así tense cuantificado o seu coste e se existe algún proxecto realizado ou sea redactado para realizar a curto plazo. Bueno, en estos momentos aprobouse na última comisión de goberno determinadas obras para os bebederos e para mellorar o que é a situación dos cans que ali hai. Están traballando os servicios técnicos para facer o que é o pliego para poder sacar a concurso e dentro deles unha das cousas que se contén é precisamente a ampliación das canceiras a cargo de quen o faga, de quen o gane, vamos, e a parte, pois, lóxicamente, dentro do cumplimento á Lei de Protección Bienestar que vostede fai mención. Señor alcalde, permítame un segundo. É que vostede sabe
que xa temos falado deste tema, que estaba pendente de facerse o pliego, e incluso se falou de facer a canceira mancomunada con outros concellos até que se aprobou esa nova lei, non é? Esa nova lei da Xunta. Si, estaba distraído, dígame de novo. Estaba lendo a seguinte, pero non son como Fraga, que era capaz de estar lendo a seguinte e atendendo a anterior. Vostede sabe que temos falado desto xa porque se falou incluso de facer a mancomunada a canceira con outros concellos, pero que como se estaba facendo a nova lei, pois eso parece que xa non é viável porque apenas chegaría para Ribeira o que temos. Entón, o que lle preguntaba eu era se hai algún proxecto, se cumplimos ca nova lei, se hai algún proxecto para ampliála ou darlle unha solución, porque a solución, creo eu, penso eu, creo que vostede me pode corxir se non é así, que se demorou precisamente porque se estaba facendo a nova lei. Se non era un tema que estaba sobre a mesa xa, non é así? Así era, aí había previsto que pudera ser mancomunada entre os concellos que lle interesaba, basicamente o que máis interés tiña era o propio de Rianxo, outros foron buscando as súas solucións, pero coa aprobación da lei, co feito de sacrificio cero, e ter que conservar os cans, é evidente que só ca recollida que hai de cans de Ribeira, inda que melloramos moitísimo a adopción, en este caso, salvo unha ampliación brutal, cousa que cos terrenos que temos é imposible, non dá máis para solucionar os propios problemas de Ribeira. Pero en estes momentos, hasta onde a mí me teñen comunicado, cumple as exixencias da lei, e o que temos que facer é sacalo en concurso, pois para que se regularice o sistema, vale? Entonces, o seguinte é da señora San Pedro Laranga, que é un rogo que os representantes dos grupos municipales que continúen na seguinte corporación se comprometan a apoiar a inclusión desta partida nos próximos orzamentos municipales. Dita aportación suporía o 50% do coste total da escultura, que é de 16.000 euros, é dicir que o Concello aportaría 8.000. Estamos falando da subvención para unha escultura na honra de Plácido Betanzos a situar en Palmeira, e o resto pois aportaría a Comisión mediante donativos e aportación de outros concellos da comarca que xa nos amosaron a súa disposición. Bueno, eu entendía que en estes momentos e finalizando esta corporación e non habendo presupuestos non era o momento máis axeitado pois para aprobar ningún tipo de axuda por parte do Concello, posto que aparte de que podría haber entre os grupos opinións diferentes, exixía un cambio nas bases de ejecución do presupuesto. Eu o que si lle teño manifestado a asociación é o visto bo deste grupo municipal e do alcalde para que no caso a presentación dos presupuestos do ano de 2019 que conte ca colaboración e aprobación por parte do noso grupo, non? O cual, pois, o papel que teña na nova corporación vámoslo a saber o día 26. A seguinte o señor Pérez Barral, que fala... Señor alcalde, permíteme manifestar que o noso grupo tamén está de acordo, xa que nos lo roga a todo o mundo, non? Porque se algún grupo quer manifestar para a próxima corporación que este ou non de acordo, pois pode facer o señor Vilas. Nós tamén vamos facer. Se o grupo municipal do BNG na próxima corporación tamén votará a favor desa axuda para un homenaxe a Plácido. Nós tamén votaremos a favor, señor. Bueno, se algún grupo quer Nós tamén votaremos a favor. O señor alcalde, PDR non sabe se vai a estar. Hasta o momento non se vai a definir. Señora Elorduy, se quere manifestar ou... É que aquí non se sabe se vamos a estar ningún, pero... Ti sabes onde vas a estar. Bueno, efectivamente, en todo caso, o que si sabemos é que, independientemente, bueno, o señor Vila, se non renuncia, supoño que estará, pero quero decir que o PSOE si estará, o Bloque si estará, o Partido Popular, a parte de o pequeno tirón de orellas de onte tamén vai estar, Ciudadanos tamén esperemos que este,
e o resto, pois, según eles mesmos, estarán ou non estarán, e el tempo dirá, vale, pero cando menos eu lle agradezco aos grupos que quixeron manifestar a súa posición. Eu quixera agradecer por parte da corporación o compromiso de todos. Moitas gracias, señora Pilar. O seguinte é unha queixa, ou, en este caso, unha pregunta, que en relación a unha exposición de carácter militarista que promoveu o Executivo local e o Ministerio de Defensa. Pregunta que motivo levou ao Concello a promover esa exposición, que ten como fundamento unha guerra motivada por intereses económicos e que provocou un terrible dano na población civil, e si ampara o goberno local as inxerencias e invasións cometidas por Estados Unidos e apoiadas polo Estado español en diferentes rexións do mundo. Bueno, vamos a ver. Esta é unha iniciativa que se levou por moitos concellos de España, que foi unha iniciativa que a Dirección de Defensa en Galicia pois ofreceu ao Concello, que a nós nos pareceu moi interesante porque había razóns de peso. A primeira non ten nada que ver con ningunha das razóns que vostede alude. Evidentemente, a inicial actitude de Estados Unidos en ese lugar foi a, digamos, propia, sin o apoio no seu momento da ONU nin do que é España. Posteriormente, si saben que hubo varios acordos, tanto do que foi na OTAN no seu momento, como posteriormente de a Comisión de Seguridade de Nacións Unidas para ali intervir, e sobre todo para garantizar o que é a paz na rexión, para formar ao propio exército afgano do que era a posibilidade futura de poder eles mesmos garantizar a paz no seu territorio, un territorio que secularmente pois estuvo sometido a todo tipo de guerras, xa non pensemos as que tuvo ca antigua Unión Soviética, senón os propios señores da guerra, como ali son conocidos, e a labor de España é a que quixemos suliñar, que é unha labor totalmente humanitaria, non de guerra, está nun lugar que é dos máis tranquilos, por certo, desa rexión, no que se ve que a labor que fai o exército, desde atender ao pueblo afgano, desde prestarlle o que é asistencia médica, nos contaban detalles como que desde a infancia non probaron ningún deles un solo medicamento, e cada vez que lle dan un medicamento pois lle fai un efecto cando, vamos, que soluciona prácticamente como nos meniños ou a piretal, que soluciona prácticamente todo porque o seu corpo non está acostumbrado. E, bueno, o que quixemos foi precisamente suliñar ese papel, non de conflito, sino todo o contrario, e aparte un erro que cometemos é que cando foi o acto de presentación foi señalado polo representante de Defensa que é un acto tamén de homenaxe a todos aqueles que, prestando esa labor humanitaria, perderon a súa vida ali, entre eles un ribeirense. Eu, aparte de pedirlle disculpas no seu momento á familia, porque creo que foi un erro, un descoido imperdonable, pois si lle prometín e lle dixen que no acto de clausura sí que temos que facer un recordo a ese ribeirense que, bueno, indo a prestar no mellor da súa vida unha labor ali, perdeu a súa vida. Por último, o señor Vilas, especialista en limpeza de fincas, en este caso no lugar de Bretal, na parroquia de Olveira, que pide que se efectúe o desbroce na maleza da parcela e que se realicen labores de limpeza na instalación para o seu posible uso e reutilización noutro lugar axeitado. En este caso, bueno, a señora Pereira xa lle podría ter informado, supoño que o fixo, que o Concello precisamente ten anunciado non só o feito de limpar esa parcela, sino actuar e poder ali facer unha actuación interesante para todo aquel núcleo
Bretal unha vez que xa non presta labor. Unha vez máis, pois ás 21:34 este pleno pode... Sí, señora María José. Nada, quería solamente, darlle as gracias primeiro a todos os veciños que confiaron en min. Sabedes todos que eu non tiña ningún tipo de experiencia política. Xa sabedes que tamén tuve, non? Creo que sen experiencia metíme en política. A veces a xente pensa que as cosas son tan fáciles, sobre todo a xente que vimos da pie, que non temos un bagaje político. Entonces, primeiro os veciños e veciñas que nos fixeron, en un momento dado a un grupo, salir novo con unhas esperanzas, non? Que traballamos, eu creo que en principio moi ben, todos moi unidos. Non me vou abordar ese grupo porque eu estou aquí, estuve gracias a ese grupo. Despois, por ideas que temos diferentes, non quise, en que a miña conciencia, que xa o expliquei, non? Seguir con ese grupo. É unha experiencia que jamás volverei a ter, para min un orgullo. E quero dar gracias a todos os compañeiros, que temos todos ideas diferentes, creo que todos temos ese mesmo pensamento. A xente na calle pensa que a veces é tan fácil solucionar os problemas. Non se dan conta que hai organismos, que hai unha serie de cousas que, claro, é complicado poñer a todo o mundo de acordo. E aquí hai que tomar decisións, que a veces son moi duras, pero tamén as tomamos na vida todos como personas. Tamén quero aos funcionarios todos deste Concello, porque son increíbles, os medios de comunicación que en un momento dado, eu non son moito dos medios de comunicación, agradezco a súa labor, e seguramente que me deixo moitísima máis xente. A todos os meus compañeros que en este momento non están, que tuveron que deixar por razóns personales, que non creo que volva jamás a política, que a experiencia eso foi maravillosa, e que teñades todos moi bons resultados os que esperades, e que sempre pensedes eso, primeiro na xente, despois nas siglas. E nada máis, gracias. Bueno, só unha cousa, antes de que lle dé a palabra a señora Patiño, só unha cousa. Si todos temos os resultados que esperamos, a seguinte corporación ten 43, 44 concellales. Teremos a representación que nos dé cada un. Si, señora Patiño, ten a palabra. Ben, pois eu tamén quero facer a miña despedida. Agradecerlle, señor alcalde, pois por contar comigo en estes 4 anos. Eu, a verdad, síntome orgullosa de poder estar aquí e de poder darlle a todos os veciños e veciñas de Ribeira, ribeirenses e ribeirensas, e das súas parroquias tamén poder aportarlle, digamos, todo o que puden. Dar as gracias tamén a toda aquela xente que me apoiou en momentos difíciles, por suposto, e tamén dicir que se en algún momento alguén se sinteu ofendido pois coas miñas palabras ou co que fora, dicirlle que en ningún momento eu tiña esa intención. Despois, pola miña parte, desexarlle a todos os grupos que teñan bons resultados en estas novas eleccións e dicir tamén que eu estou, digamos, orgullosa de poder en estes 4 anos servir a todos os veciños e veciñas deste pobo. Pola miña parte, nada máis. Gracias a todos. Bueno, eu a verdad quería falar o día que sea o último pleno, pois para agradecer o que é o traballo da corporación. Lógicamente, eu, de verdad, como ribeirense, estou orgulloso, porque creo que é máis difícil solucionar problemas que crealos. Crealos é bastante fácil. Entenderse en política era, eu creo que unha obriga que moitas veces non é entendida por todos. Tuvemos un goberno en minoría, un goberno que, ademais, é dun grupo que se presume que non é capaz de entenderse con ninguén, e se nos entendemos sempre é cuestión
ou, digamos, o beneplácito de todos os grupos. Unhas veces foron uns, foron outros, e creo que esa é a dinámica, unha vez tamén que tanto grupo pretende entrar no Concello, que ten que seguir o Ayuntamento. É moi difícil que se volvan a conseguir, seguramente, maiorías absolutas en moitos concellos, e temos que aprender de que a vida municipal pois exige moitas veces ese entente, porque creo que ideolóxicamente non hai motivos que podan separar a hora de buscar solucións. A uns lle gustará máis unha solución que outra, pero ideolóxicamente creo que a ningún grupo lle debe impedir apoiar o que é a pretensión ou solución que dé calqueira. Por iso eu, de verdad, creo que esta corporación, dentro do que é Galicia, sei que moitas veces iso é máis difícil para a oposición que para quen goberna, que é decirlle á xente que permitiron que se aprobaran cousas que a veces outra xente vai a estar en contra, e lóxicamente iso é difícil. Eu non me podía despedir sin falar da miña compañeira, de Esther Patiño, de verdad que foi un placer. Sabes que che fun a buscar nun momento difícil, que me respondeste, que en esta época que as lealtades e os compromisos por moitas veces están en duda, nunca tuven duda da túa, e que, de verdad, que a vida che vaya moi ben, porque o mereces. Eu estou en deuda contigo e intentarei pagarcha en todo o que a miña persona no personal poda facer. De verdad, un placer, e bien te lo mereces. Así que a todos moitas gracias.